A exalcaldesa de Ribadumia, Salomé Peña, anunciou que non se presentará como cabeza de lista ás eleccións municipais deste 2019. Peña mostrouse visiblemente emocionada tras esta revelación que chega, segundo dixo, despois de meditalo moito. Foi difícil, non foi fácil, a verdad, pero estou segurísima de que foi a máis acertada. E un pouco, pois, quero anunciar que nesta legislatura pois concluye a miña etapa en primeira liña da política municipal. Aos seus 44 anos, Salomé Peña leva uns 20 anos dedicada á política local e máis de 3 mandatos como alcaldesa ás súas costas, converténdose nos seus inicios na alcaldesa máis nova da provincia con tan só 27 anos. Un importante esforzo persoal polo que agradeceu o apoio da súa familia, pero do que se considera satisfeita. As miñas fillas, o meu home, perdín a infancia das miñas fillas, pero valeu a pena. Eu creo que elas sabrán algún día pois agradecerme e perdonarme. Teño que dicir que me vou pois moi satisfeita por todo o que dediquei a Ribadumia, por todo o que me impliquei, por todo o que me esforcei, por todo o que traballei e todo o que conseguín ao final pois para os veciños e para o concello. Peña recoñeceu que os seus comezos foron complicados ao ser muller e tamén a súa inexperiencia. Se agora mesmo avanzamos en temas de igualdade, que ainda todavía queda moito por conseguir, vos imaginádamos fai 19 anos atrás, cando eu pois asumía esa responsabilidade, unha muller xoven, naquele momento era a alcaldesa máis xoven da provincia de Pontevedra e quizáis de todo Galicia e sin experiencia. A pesar deste anuncio, Salomé Peña esgotará o mandato como voceira do PP en Ribadumia e ofreceu o seu apoio para seguir traballando, segundo dixo, polo seu concello. Ademais, manifestou a súa tristeza, tal e como afirmou, pola situación de goberno que a seu xuízo vive a vila e afirmou que Ribadumia queda en mans dun tripartito con un único obxectivo de desbancar ao PP e con ansias de poder.